Bueno, bo día. Primeiro, disculpas polo adiamento desta roda de prensa do outro día. Non quedou outra. Accidente na rúa. Ben, o meu compromiso, campaña de comercio local, campaña de escaparatismo. Se recordades o ano pasado, fixemos nesta liña tamén coa Diputación, a que quero darlles grazas á Diputación, personificada aquí hoxe co meu compañeiro Goyo Agís. Fixemos un concurso de escaparatismo xa no seu momento, moi circunscrita a unha zona da cidade. A realidade é que foi tan bo o proxecto piloto que este ano repetimos, pero repetimos para toda a cidade. Non soamente circunscrita, ademais foi unha das peticións que fixo o comercio local, que ese tipo de concurso, escaparatismo, quería que se estendera a toda a cidade, e así o fixemos. O meu compromiso, por qué? Porque máis alá do compromiso co comercio local tamén vai ser un compromiso coa sostenibilidade e co ecoloxismo, coa ecoloxía. Vai haber 3 puntos de información, 3 puntos construídos con material reciclable, material ecolóxico. Un punto sostible na Rúa Rosalía de Castro, diante da Audiencia. Aquí utilizarase materiais reciclados do tipo botellas, plásticos. Eu despois vou a deixar a Noemi de Nona Brand, unha das empresas que participa neste concurso de escaparatismo. Tamén quero destacar que hai moitas empresas da cidade que van a participar en diferentes actividades que agora comentarei. Para calquera dúbida está despois Noemi. Primer punto sostible, como dicía, en Rosalía de Castro. Segundo, na Praza de Ourense, diante de San Francisco. Aí utilizaránse cubos, fibras naturais. Bueno, como dicía antes, tamén son puntos de información, non somente por os comercios adheridos nesta campaña, senón tamén, pois, falando destes produtos que se utilizan nestes puntos de información. E, por último, el Loureiro Crespo, o tercer punto de información, el Loureiro Crespo diante do Hospital Provincial, que utilizaránse aquí madeiras e plantas. Neste punto de información, se non me corrixes, Noemi, é onde se van a dar actividades infantiles. Os nenos, bueno, ensinaránse o que traballar con ter sostenibilidade, traballar con certo tipo de materiales, coidar o noso medio ambiente. En esa liña van a ser as actividades infantiles que levará a cabo a empresa de Isabel Naveiro. Como fixemos tamén o ano pasado, vai haber un asesoramento para todos os comercios para asesorar agora de facer ese escaparatismo, de encher de sostenibilidade e facer escaparates que chamen a xente a comprar no comercio local. Asesoramento feito por Cani Juncal. 3 premios de 600 euros cada un para os mellores escaparates. Pero, ademais, a cidadanía que participe tamén terá premios. 20 cheques de 20 euros cada un para consumir no comercio local, no comercio das tendas adheridas a esta campaña do meu compromiso. Que terán que facer? Pois, co hashtag o meu compromiso, entre 8 e o 18 de outubro, subir selfies neses escaparates, pois a páxina web que se abre para este concurso, que é omeocompromiso.com. Dende hoxe xa se poden inscribir nesta páxina todos os comercios que queran adherirse á campaña ata o 4 de outubro. Nos comercios participantes estarán visibles tamén os puntos de información desde o 11 de outubro, e os nomes dos gañadores darase o 19 de outubro. Ademais das actividades infantiles, que pode explicar despois un pouco máis detalladamente Noemi, se queredes, vamos a facer 5 espectáculos con emprazamento fixo denominados Rock in the Air, en 3 sitios tamén. Venres 8 de outubro ás 5 da tarde na Praza da Peregrina, sábado 9 de outubro ás 12:30 na Praza de España, 10 de outubro ás 5:30 en Andrés Muruais, máis ou menos frente, sabedes a praza que está máis ou menos frente a Coren, non? O sábado 16 de outubro ás 12:30 diante do Mercado de Abastos, un bo día para facelo, ademais, diante do Mercado de Abastos, para crear tamén sinerxias co mercado, coa plaza. E o domingo 17 de outubro ás 5:30 na paralela a José Adrio, no que chamamos 12 de novembro.
Ademais diso, haberá tamén pasarrúas. Aquí sí que quero dar as grazas tamén a Pablo Méndez Performance, que participará en todas estas actividades. Haberá pasarrúas o venres 8 de outubro, a 6 da tarde, que pasará pola Peregrina, máis ou menos, esas rúas circundantes. O sábado 9 de outubro, pola Praza de España, 6 menos cuarto. O domingo da tarde, o domingo 10 de outubro, ás 12 cuarto, por Andrés Muruais. O sábado 16 de outubro, que sairá máis ou menos dende a Praza de Curros Enrique, se fará un pasarrúas, ás 6 menos cuarto da tarde, e o domingo, por último, 17 de outubro, tamén pola zoa da Pasarela, zoa Loureiro Crespo, non? Evidentemente, como dicía antes, é un concurso de escaparatismo para toda a cidade, non queremos circunscribir solamente o centro, e os barrios estarán moi presentes, non? Pola miña parte, nada máis. O que queríamos non solamente era promocionar o comercio de proximidade, o produto de proximidade, o comercio local, moi necesario, máis con esta post-pandemia ou pandemia todavía, senón falar de sostibilidade, moi importante, que incidamos moitísimo niso e que o comercio e a cidadanía este implicado niso. Pola miña parte, nada máis. Vou deixar agora ao meu compañeiro Gollo que fale dende a perspectiva da Diputación, e despois falará Noemi para calquera dúbida que tendes. Bueno, bos días. Para a Diputación é un orgullo participar nun proxecto tan transversal e tan ambicioso como este. Queremos felicitar ao Concello de Pontevedra, especialmente a Llolla, por ter este tipo de iniciativas tan interesantes de apoio ao comercio local, de apoio ao comercio de proximidade, nestos tempos, sobre todo, onde hai certa tendencia a comprar a través de internet, de plataformas, calquera iniciativa que axuda a que o comercio teña presencia, que a cidadanía se aproxime, sempre é interesante. Creemos que este tipo de iniciativas, ademais Pontevedra, ten unha actividade moi importante, moi relevante neste sentido de promoción económica, de posta en valor do comercio de proximidade, da economía circular. Creemos que é un proxecto tremendamente interesante para a Diputación, é un orgullo participar e apoiar económicamente este tipo de iniciativas. A iniciativa, como decía, é moi transversal, non só de promoción, sino de apoio, de asesoramento, de acompañamento, coa perspectiva do reciclaxe, da sostenibilidade, da ecoloxía, está moi presente, como ben decía Llolla, con iniciativas que o que pretenden é dinamizar e acompañar, con eventos musicais, eventos pos nenos. É un proxecto moi transversal, moi completo, que estamos absolutamente convencidos na Diputación que será un éxito. E a verdade é que, animarvos a continuar con este tipo de iniciativas. O comercio necesita asesoramento, necesita acompañamento, necesita que as institucións estemos perto e cerca de que nos noten colaborando, axudando e empuxando, sobre todo despois dun tempo tan difícil para o tecido comercial, e, polo tanto, estamos convencidos de que vai a ser unha iniciativa exitosa, como todas as que levades a cabo, Llolla. Nada máis, animarvos a continuar por este camiño. Para nós é un absoluto orgullo poder participar de iniciativas tan completas e tan ambiciosas. Moitas gracias. Bos días. Eu vou a falar moi pouquiño, non sei que teñades algunha dúbida, porque yo a verdade é que resumiu moi ben a esencia da campaña. Simplemente quero concretar unhas cousas que quizás é importante remarcar. Os puntos sostibles informativos, o obxectivo que teñen é que sexa un claro exemplo do que se pode facer sendo responsables e comprometidos co medio ambiente. Estarán nesas 3 zonas, ubicacións que comentou, porque creemos que son puntos estratégicos da cidade. É importante saber que as persoas que pasen por ali, además de poder ver algo realmente fermoso e con materiais reciclados e demais, van a poder ampliar moita información de como se fixeron esos puntos. Os comercios que por zona de proximidade van a participar no concurso de escaparatismo tamén estarán ali as fotografías dos seus comercios para que os viandantes os poidan ver.
Sobre o concurso de escaparatismo, ademais do que xa se comentou, é moi importante saber que prácticamente toda a información estará na web que se ha creado para a campaña, que é a web omeocompromiso.com. Esta páxina web, todos os comercios locais que o queran poden cumplimentar un formulario de inscripción a partir de hoxe mesmo, ata o 4 de outubro, con moi pouquiños datos que pedimos. A partir de aí, nosotros xa vamos a axilizar todo para que tanto a experta en visual merchandising, como comentou Cani Juncal, poida ir aos comercios e axudar, na medida do posible, a preparar esa ambientación de maneira acorde coa campaña. Non van a estar sós, eso é moi importante. Ademais, todos os comercios que participen recibirán unha flecha gravada para pôr no escaparate, que é esa a identificación de que é un escaparate que está participando no concurso. Ademais, tamén recibirán bolsas corporativas para poder dar aos seus clientes nas datas da campaña e que todo teña a maior visibilidade posible. Despois, as actividades ambientais e os ecotalleres, cando decidimos poñelos en marcha é porque realmente creemos que concienciar sobre unha sociedade sostible, ecolóxica, é importantísimo, pero hai que facelo dende pequeno, sobre todo desde os nenos xa da casa, cando teñen poucos anos. Por iso, pusímonos en contacto con a empresa de Isa Naveiro, que desarrollou uns talleres cunha temática moi acorde á campaña, na que se farán coidado de hortos urbanos, como crear xoguetes con material prácticamente xa estropeado, facer a túa bolsa da compra, distintas temáticas que creemos están moi en línea co que queremos transmitir na campaña e que estamos seguros que van a entreter os pequenos da casa. É importante tamén saber como hai que apuntarse estes talleres. Pasa o mesmo que, como dicíamos antes, a web omeocompromiso.com é o portal de referencia. Aí os pais e nais dos nenos poderán cumplimentar un formulario reservando a plaza. Os talleres daránse o sábado 9 e 16 de outubro en franjas horarios de mañán e de tarde. Sempre para o tema do COVID teremos todas as medidas posibles, vamos a hacer grupos moi reducidos de 6 nenos, 6 nenos sempre con un monitor que guiará a actividade. A idea é que os nenos aprendan, o pasen ben, disfruten e tamén podan levarse a casa un recordo de o que vai ser a campaña, que vai ser, o temos por aí en algún sitio, ali, é unha casiña, unha caixiña pequena na que dentro hai unha maceta, e a maceta poderán facela, gracias, poderán echando agua e demais, van a ver como crece realmente unha planta. Eso é un poquinho que queremos dicir, que con moito coidado e dedicación e sendo sostible poderemos ver crecer moitas cousas. A idea é que tamén o practiquen aí e o leven a casa de recordo. E, por último, o tema dos espectáculos, que, como comentamos, van a ser pasarrúas con temáticas moi distintas para ambientar todas as zonas con percorridos moi marcados e diferentes para que ningunha zoa de Pontevedra quede aislada. A idea é intentar meter toda a cidade, como decía yo, ya non só a parte do centro. Eu creo que, pola miña parte, non esquezo nada, simplemente aproveitar para darlle as gracias ao Concello e a Deputación por haber contado coa axencia de Nona Brand para a creación e a posta en marcha desta campaña, unha campaña con moito percorrido, pero, sobre todo, creo que cun un fondo moi importante. Creo que nada máis. Gracias. Sí. Pregunta. Perfecto. Sabía que me ibas a preguntar eso y estaba pensando que ahora mismo no sabía la cantidad correcta y le estaba incluso mandando un mensaje a la jefa de servicio antes de que me preguntaras. Es que no te quiero decir mal la cifra, ronda más o menos como el año pasado, pero es que no te quiero decir mal la cifra, Serafín. Si me das después un rato te la envío. Nada. ¿Más preguntas? Bueno, a mensaxe fundamental, máis alá de como enfocamos isto, é
Promoción do comercio local, claro, promoción do produto de proximidade. Estamos facendo un concurso de escaparatismo dende promoción económica, ese o final, non? Mais alá de que a temática sexa algo moi importante como a sostenibilidade, non? Pero o fundamental e o fin, como fixemos o ano pasado, é un concurso de escaparatismo para fomentar o consumo do noso comercio, non? Bueno, alguna pregunta máis? Só que me dé os datos. Exactamente que días son o concurso? Comeza a inscripción xa hoxe ata o 4 de outubro. Noemi, o día 11 se formaliza xa, vai estar unha semana entera, e o 19 dase os premios, o sea, dase a lista de premiados. Sí. O día de 4 a 11 o precisamos para poder poner... Montar os escaparates, que cani asesores, etcétera, etcétera. Nada máis. Moitas grazas.